Non posso, non so intendere fatela. Perché non mi intende? Che fai qui? ¿A ti qué te importa? ¿Qué papi ha sido agochado? Escoitei falar e pensei que estabas con aquel. Ademais, a tu irmã Luisa estaba buscándote para presentarte un rapaz a medianoite. No, non quero saber nada de ninguén, e menos de Luisa. Vou marchar e preciso que cales. Non quero casar con alguén que ni coñezo nin quero. Por iso, miña irmã Luisa non o comprende. E quere que case o antes posible. Así que non me queda outra. E como pensas marchar? Os animais están cansos polos preparativos da festa. E ir andando é difícil, aún máis de noite. Teño que marchar. Se teño que ir andando, andarei. Venga, non digas tonterías. Vamos para a festa, non querrás perderte a fogata, non? Non sei, a verdade non quero marchar. Pero teño medo a que poda pasar, faga o que faga. Os rapaces están preparando. Vamos a verla. Me Joana. Hola, Luisa. Onde estabades? A saber que estabas a facer mentre estábamos aquí buscándote. Que coa xente cae na ermida imposible atoparte. Fun a casa a buscar o pano. Quedoume a vestir, quedoume en riba da cama. Atención, xentes do lugar. Xa falta pouco para rematar os preparativos da fogueira. É o momento de ir cara ao campo da ermida e gozar desta noite máxica. Vémonos alí. Bueno, Joana, é o teu ramallo? Bueno, mira, echo o mesmo. Imos. Porque senón, imos perder a festa por parvadas. Imos. Homes e mulleres, nenos e nenas, chegou o esperado momento de saltar a fogueira e de que os nosos desexos se fagan realidade. A de tres. Yeah.